Cantas veces terás oído dicir que as cousas que mellor saen son as que en realidade non se planifican? Eu tamén creo que iso normalmente é certo. Verás, hai uns días saí na miña casa para visitar a Edelmiro Silveira, que está o home intentando restañar a saúde despois de algúns problemiñas, e o que ia ser unha visita curta, un par de horiñas, acabou sendo unha sesión moi longa de internet, de ordenadores, de charla e de cine. Doume tempo mesmo de facer algo que non tiña previsto, que foi registrar o dominio O Fala Barato, que ao final son 16 euriños, non? O día seguinte, como compensación, decidín levar a Edelmiro a ver a Ponte de Francos, que é un elemento patrimonial emblemático do meu concello de Teo. En realidade está aí entre Teo e Brión, pero aquí imos decir que é de Teo. E despois pola tarde acabei o looping no multiusos de Sar vendo o equipo de baloncesto de Santiago, que é o Beirasar Rosalía. Non é que se vira un baloncesto de bo nivel, pero rin como nunca co amigo Suso vendo a nova adquisición do equipo, que é unha mascota, supónse que un tío con un disfraz de lobo con moi poucas dotes para aquilo que antes se chamaba expresión corporal. E, en fin, un día máis, aderezado, eso sí, polo, como non, polo agasallo que me fixo Edelmiro Silveira, nada máis e nada menos que uns gallumbos yanquis de color vermello, que eu creo que me van dar moitas xornadas de éxito. Movistar, buenas tardes, Tatiana Alicia Escudero, ¿en qué puedo ayudarte? Hola, mira, é que estou aquí no medio... Vale, ¿te realizar alguna consulta sobre Movistar? Sí, sí. Mira, é que estábamos aquí máis uns compis aquí no medio do monte con unha BCS, cortalo toxo, sabes? E acábanos de embolcar. Estamos... ¿Perdón? Temos a barbolina todo aquí polo monte. No te entiendo bien. É que sí, mira, o peine teño desafiado. Ti podes vir con unha revolvedora para mofiar un pouco. ¿Perdón? Se me pode vir con unha revolvedora para afiarme o peine. E trae unha chave de 17 para sacarlo. ¿Puedes hablar en castellano? No te entiendo. Yo, es que castellano no sé hablar mucho. No te entiendo. ¿Qué idioma hablas? Hablo gallego. ¿Hablas gallego? Sí. ¿Me entiendes? No te entiendo. ¿No puedes hablar en castellano? Es que el castellano se me hace muy difícil, pero... No te entiendo. A ver si lo intento, si quieres. Y se podes ter unha fousa tamén, así acabamos de robar antes da noite. No te escucho nada, no te escucho bien y además no entiendo el gallego. Que me dis?